É sen dúbida un dos grandes proxectos do goberno que dirixe Alberto Varela en Vilagarcía, converter a cidade nun espazo para as persoas e non para os vehículos. Un modelo humanizado de cidade que terá como próximo paso a contorna das prazas de Galicia e Independencia, pero que tamén desde Rabella teñen pensado ampliar as parroquias do concello, en concreto a Carril e Vilaxoán. Gracias aos fondos europeos temos esa posibilidade de seguir invertindo en peatonalizacións. Neste caso estamos a falar cos veciños, tanto de Carril como de Vilaxoán, para ver cales son estas humanizacións que les prefiren. Bueno, en Carril o que nos están comentando un pouquiño os veciños, a nosa idea inicial casi que era un pouco Praza Cervantes, pero aínda que sí que eles é verdad que queren esa humanización, bueno, tamén é certo que queren como ver o mellor un pouco acabado o entorno que se iniciou as Rúas do Carmen. Paola María asegura que están a analizar as dúas intervencións economicamente para tomar a mellor decisión. Actuacións, tanto as de Carril como as de Vilaxoán, que realizarán con fondos FEDER, pero non descartan outro tipo de axudas. A humanización non implica sempre a peonalización total das rúas, senón que supón tamén o adecentamento das mesmas. Hoxe sabemos todos como está o formigón nesas rúas e que, bueno, ten bastantes carencias e, por exemplo, na Rúa Cervantes unha crítica que se me facía era que, bueno, que o goberno anterior puxera asfalto e que, claro, nesa zona sempre houbo formigón e que agora non pegaba absolutamente nada e pedíanos, polo menos, que adecentáramos a zona quitando ese asfalto e poñendo formigón, cousa que nos parece moi sensato pola parte dos veciños. Nestes momentos o asunto está en mans do arquitecto municipal que analiza as actuacións a realizar e que previsiblemente comezarán en Carril pola Rúa Aduana, paralela á xa peonalizada Rúa do Carme.